aquí estoy, prendendo no forno para nosa próxima receita. ¿Cómo estades? Bienvenidos una tarde más o estáche bo. Gracias por estar aquí conmigo, porque hoxe demais imos facer unha receita das que crean afición. Eu sempre digo o mesmo, pero que gústame. Gústame, a máis esta, evádeme a meus tempos máis xóvens. Vaides entender por que hoxe temos ovos de pata recheos de carne e gratinados. Polo tanto, ovos de pata, un pouco de carne, a mozarela, o tomatiño, unha cebola e as catro cousas para facer unha bechamel. Verdad? Igual que o viño que temos que maceralo ca carne. Pois que decides? O que quero saber eu, de onde me trouxo Rafa hoxe os ovos? Rafa, de onde me trouxeche os ovos, oh? Hola, Iván, compañeiro, oído en Prado de Miño, chef. Oído en Ourense, se queres ovos de pata, eu vou che levar uns ovos de pata que quitan o sentido, de categoría suprema, como sempre. Para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Vale, aí vai, si, sí, xa sei que queredes o chiste malo, está che bo o programa, pero os chistes están che malos de caramba. Bueno, que en que se parecen un pato viúvo e un pato que lle falta que está coxo? Que os dous lles falta unha pata. Vou a polo os ovos. Estou con Ana Losada, que é unha das responsables de Mariluz da Cal. Mariluz da Cal é esta explotación, non? É esta explotación, eso é. Que ademais é o nome da túa sogra. É o nome da miña sogra e é un pouco unha homenaxe a ela e a todas as mulleres do rural. Teño que levarlle ao noso cociñeiro ovos de pata. Fálame dos ovos que traballades aquí. Vale, pois estes son os ovos de pata. Nos temos dúas razas, un é o Khaki Campbell e outra é o pato mudo. Estes ovos son espectaculares porque, bueno, como vedes, están totalmente en libertad. Eles andan dunha finca para outra. Temos aí as berzas para botar e temos logo a outra finca do lado que tamén están, bueno, pastando, podese dicir, ¿sí? Pastando constantemente. E logo, bueno, xa en sí, a característica do ovo de pata é que ten unha yema enorme, moi cremosa, aclárate, é pequeniña, pero é moito máis densa. Que comen estes patos? Vale. Dixeches berzas, comen no chan... Eso é, estes patos comen no chan, gusanos e todo o que van atopando. Logo nos botamos ya maiores berzas que temos aí plantadas. E logo rotámoslos de parque en parque. Pois pasamos pa finca do lado, pa esta. Si que lle damos, é certo, un poquinho de cereal en ecolóxico. Pois trigo, cebada, millo, facemos unhas mezclas así para que estén ben alimentados e non lles falte de nada. Cantos ovos pon unha pata nun día? Pois unha pata nun día un. Un o día? Sí, sí. Vale, sí. Como as galiñas, como, ¿no? As galiñas, sí. Pero son más, sí que é certo que a diferencia é que son máis constantes que a galiña poñendo. Son pesados. Son pesados, sí. Pesan, notase, a xema é máis grande do normal. É máis grande, sí, sí, sí. É que o huevo é casi todo xema. Se te pregunto unha receita con estes ovos... Pois, a ver, eu penso que a receta a clásica de toda a vida é a máis rica. Huevos fritidos con puntilla, chourizo ou xamón e patacas. Iván, eu creo que Iván vai facer... Que iba a preguntar que lle parece, sei que ven, porque non hai dúbida. Creo que vai facer un volcán de patacas con morcilla, ovos e queixo. Iso ten unha pintaza tamén, estaremos atentos a ver se é certo. E a ti, moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos por vir, Ana. Sempre. Volcán de patacas, ovos e queixo. Que lle pasará a Rafa nestes intres? Onde terá a cabeza? Non vos preguntastes o que lle preguntou a rapaza que lle dixo cantos ovos saca a pata o día? Un, que é unha metralleta, va, cinco ou seis, a docena o día. É unha pata, é o mesmo igual que unha jaliña, non? Escoitade. Rafa, bueno, deixamos porque queremos, ou que? Pero nos vamos á receita doxe, que eran eses ovos gratinados, eses ovos recheos con esa carne. Vai por aí, pero de volcán nada, Peculiaridades, que estes ovos que xa vamos ir metendo no auga fervendo, porque xa o temos fervendo tamén, vale? Así que vamos coller unha culler por aquí, vale? E primeiro truco do día, primeiro, vamos botarlle un pouco de sal á auga. Por qué? Porque así pelan mellor.
Sí. Un poco de sal, ¿eh? Ahí, sal graúda, sin ningún problema. Y ahora vamos a meter los ovos. Mirade, continuo, ¿eh? Ahí. No se xades larpeiros y botedes eso como que embota, no sé, a pastilla de obrecren así, como do sal. No. Vamos a estar con tranquilidad. Vamos a meterlos aquí porque van a tener que cocer como 10-12 minutos, ¿vale? Así que vamos a dejarlos por aquí que vayan cociendo. Acordadevos, cosal, ¿eh? Cosal porque van a dar mejor después a su piel. Vale, vamos por aquí. Vamos a dejar esto por aquí también. Vamos a empezar ya dándole lume a esta tixola, ¿de acuerdo? Esta tixola, ¿vale? Que no llevamos a poner ni aceite. Sí, escuchadles bien. No llevamos a poner aceite en la primera intre. ¿Por qué? Porque quiero que a nuestra carne, ¿vale?, vaya cogiendo todo ese rustrido. Vamos a botar ahí. Vamos a esperar a que quente un poquito y vamos ya trayendo las cosas para aquí, ¿vale? A nuestra cebola, ¿eh? O nuestro viño que tenemos por aquí todo ordenadinho para que ya sepamos cómo va a ir a cosa, ¿de acuerdo? Tenemos ahí también los ingredientes de bechamel. Lo que vamos a hacer es ir también quentando. Hoy vamos a utilizar todos los fogos, ¿eh? Por lo que veo, todos los fogos de todos. Madre mía, vamos a ver, tengo por aquí y aquí. Vamos a ver. Mirad, voy a coger ahí ese leite. Voy a ir quentando también. ¿Por qué? Porque cuando hagamos o bechamel, necesito que el leite incorporarlo ya morno o quente. Esto es otro truquiño, ¿vale? Como do sal, pero que es muy importante, porque así a fariña ya nos agarra, ya no tenemos ningún grumo. Aseguramos todas esas cosas, ¿de acuerdo? Dejamos la charriña por ahí, esto va quenciendo, esto también colle. Además, a miña cociña de lume do Estachebo tira de bien, ¿eh? Tira, no como Rafa, que no sé, tirar, tiras en un balado, porque después do que di, madre mía. Vea, témolo por aquí. Sen aceite, ¿de acuerdo? Mirad lo que hacemos. A carne, que rápidamente va a empezar a ruxir, ¿de acuerdo? Vamos a ir colocando también esto por lo noso fregadeiro, mirad. Vamos a extender bien y vamos a querer que colla ese tostado. ¿Sabes? Casi como una hamburguesa cuando estamos machacando estas smash burger que están tan de moda. Bueno, pues lo que vamos a hacernos es darle un rustrido, un buque y mazón, ese mallar da carne, ¿vale? Porque, bueno, yo creo que los sabores, enfatizar las cosas y darle ese toque tan especial, pues es lo que tenemos en esta cocina de Estachebo. Por cierto, yo ya veo carne picada. ¿Sabes a dónde me acerco con carne picada? Época universitaria. Comí más carne picada en una época universitaria que, bueno, entre pasta carbonara, carne boloñesa y tal, metido con arroz, con cualquier cosa, hacía un potón grande de boloñesa, ponía después en tapers, después arroz, carne, fideos, carne, no sé qué, carne. Así va la cousiña, ¿eh? Así. Mirad, mientras esto se va tostando, al lume, ben fuerte, que va a coger ahora a esa tonalidad, voy a ir cortando pues a nuestra ceboliña, ¿de acuerdo? Y a esa ceboliña voy a cortar, pues como se di, en brunoise. ¿Qué es en brunoise? Pues es este corte así un poco especial, que le metemos así varios cortecillos para que la cebola se integre o más rápido posible, ¿de acuerdo? Voy a poner aquí, eso es, mirad, ahí, eso es. Son cortes así, vamos, miudiño, ¿eh? Siempre vos lo digo, se sodes dos que tedes, bueno, pues un pulso de aquella manera, que no vos gusta mucho o de cortar, siempre se puede relar a cebola, ¿eh? Siempre. ¿Qué pasa con la cebola cuando se rela? Igual se deshidrata un poco, ¿eh? Son cosas que voy repitiendo, pero creo que son boas, pues que se vayan metiendo no en su ADN. Es importante que esa cebola quede fina, es mejor a coitelo. Es de feito, se me vedes mover o coitelo, ¿eh? No quiero ir aquí de profesional, pero bueno, se me ve que son cortes limpios, no podemos arrastrar, porque si no estaremos haciendo lo mismo, deshidratar pues esa cebuliña. De acuerdo, yo creo que con esa media cebola va a irnos llegar, ¿eh? Digo, bolo en serio, sí. Media cebuliña ha de llegar para aquí. Pues decíamos que en época universitaria hacía boloñesa o cosas sencillinas, ¿vale? ¿Por qué cosas sencillinas? Porque al final, ti cuando estás en la universidad estás a estudiar e otras cosas, a rapariguear, a estar tal. Mirad esto. ¿Vides esta tonalidad de que vais sacando? Esto es importante. A tonalidad de que vais sacando así medio marrón es lo que vais nos dar ese tostado que nos va a dar después o sabor. Esto, eso es, esta tonalidad, perfecto. Mirad, esto que quería que encontrásemos. Cuando vemos estas cores tostadas, lo que se va agarrando, digo, ostras, no se va a quemar. ¿Queimar? No, no se queima. Y ahora voy a botar o aceite, mai la cebola que tengo por aquí. Mirad, voy por aquí
E métolle xa a cebola, ben picadiña, de acordo? Agora xa verades como vai saltar isto. Aí ven a alegría. A alegría que tiño eu na época universitaria. Bueno, alegría sigo atendo, Sí, alegría sigo atendo. Que pasa que daquela o corpo aguantaba máis. Inde que comese boluñesa toda a semana, Aguantaba o... Bueno, mira, collemos un pouquiño de aceite e agora mirad o sonido da felicidade. O sonido de esta chevó, cando empeza a ruxir ben ese aceitiño, Mirade. Ai. Eso é. Vou limpar aí, que medio me saltou algo. Mirade, isto que quería. Xa estamos vendo como esa cebola, que dous, tres minutos para blanqueala un pouco, e xa vamos incorporar o viño, Isto está prácticamente feito. Por eso hablaba da universidade. Que queremos os estudiantes? Troulear, sacar boas notas, e pouco máis. Pero troulear, para eso non podemos estar gastando tempo na cociña. O tempo na cociña gastado ven despois, Deixade de limpar isto un pouquiño. Perfecto. Pois entonces temos xa medio marchado a receta, non? Mirade, temos tostando a carne, temos os ovos aí, temos o leite xa a piques de estar quentiño. Polo tanto, vámonos por cabechamel, vale? Vamos por cabechamel, non sin antes coller... Aquí está a cousiña, eso é, que tiñamos aquí, e botala po fregadeiro. Porque así seguimos sendo limpos, e así o noso caché non se pode baixar. Acordadevos que eu, bueno, sou limpo porque teño que ser limpo, pero que ademais estou amenazado de morte pola miña familia. Que como son medio baldreiro na casa, dime, na casa sí, pero non está chevo non, Eso é sagrado, eso é sagrado. Vale, baixamos o lume o mínimo a esa leite que xa está, vale? Temos isto aquí, dous minutinhos máis para meterlle, E vamos a xa co viño. Co viño e ca outra bechamel, de acordo? Porque a bechamel vamos a ir metendo por aquí. Veches que vos dixen? Oxe, hai artificios, A cociña vais a nos quedar pequena, non está chevo. Pero mirade, o que vamos facer é directamente ir a pola manteiga. Vamos acendendo isto, prendendo, eso é, e vamos a meter, pois esta manteiga, aí que se vaya pouco a pouco derretindo. E con que? Coa axuda, neste caso, como son 30 gramos, vou axudarlle esa manteiga con un pouquiño de aceite. Pódense mezclar as grasas? Por suposto. Recordademos que vou poñer como dúas culleradas, así, non máis, de acordo? Suficiente para que teña esa grasinha, neste caso vamos darlle tamén o toque do aceite de oliva e vaille dar, pois, esas tonalidades á manteiga, que ten toques de noz, de frutos secos, pero oliva tamén ten esa retranca. Mirade, como vai tostando, e que facemos agora? Viño, lume e viño. Vamos aí. Eso é, que vai empezar. Eso é. Aí o ten. Perfecto. E agora o que vamos facer é baixarlle o lume dentro dun par de minutos para cando se evapore xa todo ese miscelánea que temos aí. Mirade que isto está a piques de ter como a cucharadas. Se botamos un pouquinho de sal, que é onde vimos agora, un pouquinho de sal e, por suposto, un pouquinho de pimenta, ok? Hai que darlle un pouco de muñeca a todos estes platiños, Mirade. Perfecto. Relamos aquí un pouquinho de pimenta. E ora baixamos o lume. Isto de ser alto ten estas cousas, que teño que ir mirando en plan, eu quero eso, polo ollo entra. Escoitad unha cousa, estábamos aquí tranquilamente, ahora, mentras vamos a hacer isto, quero contarvos un conto. Mirade, esta receita a min evócame a miña infancia. Sí, directamente, a miña infancia. Que vos pensades que... As comidas estas de aniversario. Sí. Cando ti... Cumplo 5 e tal. A comida facía a túa nai, verdad que sí? A miña nai, a miña madriña, viñan todos os colegas a casa, bueno, gusanitos, refrescos, patacas, gominolas, de todo un pouco. Pero cando vas crecendo, vas unha ilusión, cando vas crecendo, vas poñendo, pois, eu que sei, pois, quero facer unha comida tal, tortillas e xamón e tal, vas facendo cousas. Que o primeiro que eu comía, o que sempre pedía, ovos recheos. Sempre. Ovos, é verdade que sabes como recheaba? Collía a propia xema, un pouco de mayonesa, pa, e metía aí, xa, pa min era un ovo recheo. Pero hoxe, vámonos meter, como se fai, un pouco de carne, cunha bechamel, bueno, cuidando os pequenos detalles. Pequenos detalles que, bueno, teño unha anécdota cos ovos en Corme, vale? Festa do Percebe, en casa de Vermello, bueno, Vermello é roxo, chamámoslle roxo,
é roxo, vale? Os nomes non se cambian. Pois na casa de roxo dos seus pais, sempre cando volvemos da verbena, xa teñen unha fuente, non, un pelouro de ovos recheos que se os vai das mans. En serio, eu chegaba como as 5 ou 6 da mañá, ou 7, abría a neveira, empezaba a limpar neles, se non comía 12 ou 13 non comía ningún. Bueno, a primeira vez dixeron, meu macho, pero ti tes, fixo che vos saco un pandeiro, pero como comes tanto? Bueno, é o que hai, é o que hai. Flipanme, e imaginadevos vos, uns ovos de pata, e con un pouco de traza e tino na cociña. Mirade, vamos a meterlle xa tamén este tomatiño, vale? Eu creo que un par de culleradas. Bueno, vai no levar todo, vai no levar todo. Aquí os meus compañeiros teñenme todo perfectamente ubicado, Poñemo ben fácil, estas cousas. Vamos a remexer un pouco e xa vamos ter, pois, o noso recheo perfectamente condimentado, trazado, salpimentado e todo, vale? Vamos a ese tomatiño, que era un tomate natural relado, vale, vamos agora a que fritiña un pouco aí e que colla ese sabor da carne e ese queimadiño que deixamos na tixola. Vale, dicíavos, vamos a meter aquí, xa temos quente a nosa bechamel, de acordo? E vamos a meterlle directamente a fariña. Ben, metemos a fariña dun golpe, sen máis. E vamos a empezar a tostala. Tostala, como vos digo sempre, como se tosta unha praia, Hai que meter aí, pero buscando o cor, pero nada máis que o cor, É importante que a fariña quede ben cocida, porque así esa cruez que lle dá o sabor desaparece. Entón, é só mantecosidade. Mantecosidade como que vos decía eu, cando estaba en Corme, como me levantaba o día seguinte eu de Corme, despois de comer 12 ou 13 ovos. Ti pensas como me levantaba? Madre mía. Entre as copas que lle metera, igual algunha de máis pola noite, entre a rumba e o meneo que teño, que é un bailongo, aquí onde metedes, gustame bailar de carallo. Escoitade, moito me gusta bailar, Arrimar ceboleta non, bailar, malpensados, bailar, vale, Ou que? Vale, temos isto por aquí. O leite quente, vale? Un segundiño. Eso sí, isto sí xa, un pouquiño tamén de sal. Un pouquiño de sal, así, aquí. Perfecto. Isto o mínimo, vamos trapalleando nel. Eso es. Ok. E os ovos deben estar máis ou menos listos, Estamos a picas, así que vou apagar tamén os ovos. E vou ir por agua con xeo, de acordo? Para meterlle ben. Mirade, xa estamos a piques de cocer a fariña. Xa colleu ese tostadiño do que falábamos, vale? Porque é importante. Así, asegurámonos un sabor increíble. Increíble. E vamos botar, pouco a pouco, ese leite. O que pasa é que eu creo que para isto vou coller unhas varillas. Vamos a ver. Andan por aquí ou non? Teñen que andar. Bueno, coño unha lengua que dame igual. Eu son moi lingüeiro, Gústame moito estes utensilios a mí. Mirade, leite pa aquí e empezamos. Que teña ben de sabor. Vamos a apagar tamén prácticamente a carne, ben aí fina. Seguimos remexendo e seguimos botando. Para quen diga que non lle saen ben as bechameles, mirade o que ten, é que non é nada máis que isto. E remexendo, oi, Iván, que a mí faxeme un grumo e tal, ten un pouco de paciencia, entón, seguide remexendo. Mirade, eso é. A carne está a punto de estar, Mentre remexo, tamén remexo nela. Sí. E o tomate xustiño é perfecto, Perfecto. Vale, temos que quitar isto daqui, isto daqui. Apagamos a carne, medio lista. Integramos o leite todo na nosa bechamel. Perfecto, metémolo por aquí. Eso é. Vale, estamos indo como máquinas, E agora empezamos a reducir e a seguir un pouco integrando isto. Isto agora sí que non se pode deixar, Vou deixar un momentiño, vale? Deixar, quer dizer que non podes irte a tomar unha copiña e tal. Pois, chef! Ei! A ver, que hoxe veño mirar eses ovos especiais que tes, non? Como están aí? Mira, escoito unha cosa. Ai, mira, pai. Gústame, encántame cando ves perfecta. Colle aí. Teño que ir a por agua con xeo, A por agua con xeo, aí tes. Sí, mira, arruga, claro. E son os ovos de pata. Como? Non, son os ovos de pata, son eses. Os ovos de pata que aí están. Son moi bons para o sistema ocular, sei que para os ollos. Son ben bonitinhos. Ademais, escoita, estes veñen aquí do que ao lado. E mira, escoita unha cousa. Non só comen o que hai por aí, senón que tamén comen berzas. Pótanlle ver. Como van a estar estes ovos? Home, xenial. Como van a estar? Escoita. Na miña casa tamén ponemos berzas ás galiñas. Sí. Sí, tamén, de toda a vida.
Bueno, pues eso parece me ven. Xuntámolas así nun atadiño e poñémolas boca abaixo e a jaliña pica da berza dai cada justo. Así saben os ovos. Es que o que che iba a dicir, e a máis estes ovos, que non sei se o sabes, teñen a peculiaridade de que teñen moita máis xema que outra cousa, entendes? Que outros, non, sí, non sí, sei. Sí, sí. Por eso viña aquí. É un sabor teño moita curiosidade. Un sabor que flipas. Sí. Sí, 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 sí. Como máis a cereal, sabes? Ah. Máis a tal, así que isto xa o collo eu porque... Eu penso que non os provei nunca. Tens un meneo... Ora, por eso viña... Ala, toma, toma, remexei. Sí, porque veixo isto con alegría... Bueno, pel chestes queres, quito ya... A ver... Pero bueno, despois é normal, escoita, como outro. Escoita, se lle quitas a pel, xa igual me enamoro. De ciña, igual me enamoro. Dalla aí logo, veña. A ver, vamos buscar un cunco, non? Para poñerlle aí as... Perfecto, andan por... Eso é. Este mismo. Que xa colía dous. Mirade, moi ben. Eu sempre collo a miña veciña veño e doulle aí a tomar polo saco. Deixamos enfriar un pouco, eh? Sí, sí, ainda tan, eu creo verdade? Que, pero vai rompendo xa. Pois moi ben, hai outro truquiño, eh? Mira, eu creo que faría de pa, envolvame a meter aí cando este medio roto. Ah, así, a volvelos a meter. Ah, exactamente. Para que sigan enfriando máis. Quilicua, mira. La festa. O que che diga. Hoxe a xente non está moi ubicada, eh? Rafa, volcán de pataca. Esta, la festa. Pero que é? Que fa? Aló, temos moita janiña de festa. Non os mates, que vou... Non os mates. Escoito unha cousa, necesito cortalos e quedarme ca xema por un lado e ca clara polo outro. Que vas facer? Vale, vou facer ovos recheos. Ai, bueno. Ai, non cho dixen. Ai, oiches, non? Estes... Ui, esta aquí, tú, esta pel. Sí, claro. Sí, non? Sí, sí, sí. Como os outros. Como os outros, exactamente. Ai, pero teño unha bendura. Exactamente igual que un de galiña, non o trates dunha forma diferente, por favor. O que si necesito é botarlle a esto, mentras agua, un pouco de noz moscada. Ai, noz moscada, oiches, mira, vivín eu ben tempo enganado, pensando que a noz moscada era noz, e non é noz. Ah, ti pensabas que era unha noz de noz, non? Claro, eu pensei que era pon noz moscada, e pensei que viña da sida. É unha semente. Unha semente. Que ven dentro dun froito amarelo de Indonesia. Bueno, xempre... Eu... Estas cousiñas que me chaman a atención, logo as busco. E quen está chevo? Somos moi internacionais últimamente. Mira, non pelei moi ben, quedoume aquí. Bueno, xa miraremos, vale? Bonito non me quedou. Pois pelas outros un pouco máis bonitos. Non me fagas ahora, vamos estragar a receita por un grupo como... A ver, non, veña, vou neste. Dá ben a pelo ou non? Este sí, dá millor. A ver, botello sal, cocino os 12 minutos, tiña que ser... Sí, mira, perfecto, me tiñeu ali o dedo, un pouco de máis. Escoita, igual viñas un pouco así, como desacougada. A ver, que me dicías, en plan, pensabas que era unha semente. E ti, que vas? Que vas buscando todo, googleando ou que? Sí, tal cual. Eu todo o que non sei, pois busco. Pa aprender. E dixen eu, e pensei que era da noz, oiches? Sí. E non, é unha semente. E dixen, ah, mira pa aí. Bueno, e vou vos contar un truquiño, da noz moscada, verdad? Este é un truco meu caseiro, que eu poñolle sempre un pouquiño as cremas de verduras. Como? Sí? Sí, cando lle faga as cremas de verduras pa a nena... Aromática gustache. Sí, a máis pa ela, porque... Jolines, isto non me dá tan ben a... Bueno, tranquila. Mira, a ver, a noz moscada, tomando en pouquiñas cantidades, é moi boa po sistema digestivo e pa a barrigiña. Non sabes, faiche, reduceche as flatulencias. A ver, mira, é por esta pel que ten, É que me está liando. Bueno, pois entón o que tens que facer? Pellar ben a pel, non coller eso. Ai, mi madre. Vou te deixar sin ovos. Ai, mi madre, eu que teño que meterlle ese tal, mirad o que quero facer. O que quero é collela a xema e botala na carne. Ai, vale. Con un pouco de bechamel. Entón, deixame coller aquí... Veña. Deixame coller aquí isto. Pois, sí, pois eso, efectivamente, que... Por iso lle poño eu, así, poñolle así, pim, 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 un pouquiño de noz moscada en todas as cremiñas de verduras que fago. Oiches, e sentanos millor a barrijola. Ai, perdono. Non te preocupes, que eu estou buscando a miña culler que teño por aquí. Pa barrijola, directamente. A mí pareceme ben, claro, eso, Claro, pas flatulencias, pas náuseas tamén, e todo eso. Eso lo vai ben a noz moscada, as flatulencias. É dicir, eu teño escoitado tamén o do bicarbonato. Tamén. O que? O bicarbonato, o tomillo. O bicarbonato que ti é unha das grandes especialistas do bicarbonato, Bueno, ti tens que collelo bonito para empratar. Bueno, ti non te preocupes. Sabes o que pasa? Que en esta chevo estamos na casa. Ai, igual, que se despois veño o seu... Se estamos na casa, escoitade, se estamos na casa, que nos importa se a presencia non é a mellor? Escoita, na casa tamén non saen así, Nun ovo, e tamén saen de vez en cando así, non? Mire, este, veste, xa me saliu mellor. Vale. Vai, unha de cal e outra de area, eche así, de toda a vida. Xa vexo. Ai, mira, ollo, que vos vou dar un beciconsello de beleza, que a noz moscada, oiches, que me acabo de acordar. Contame logo. Mira,
Pois se tu veches acné na túa xuventude, até as merquiñas esas na cara, non? De cando saían tantos grans, meus pobres, que, bueno... Sí. Eu, bueno, de vez en cando ainda me sai, algún graniño así na cara. Pois mira, ti faz unha pastiña de 2 culleradas de noz moscada, 2 culleradas de canela e 2 culleradas de mel. E daquela eso faz así un emplaste, bueno, unha cremiña. E polo pola cara e deixalo estar o que dura o estache, bo, media horiña. Así, así. Pois media horiña e despois quítalo e xa está. Pois vaiche moi ben para esas marquiñas da cara, eh? Xa o veredes. Oh, pois parece maravilloso. Canela, noz moscada e mel. Maravilloso. Piches. Bueno, mira como vamos. Non están tan mal, oh, Isa, que mira. Estabas dicindo que tal. Non están tan mal. Bueno, son moi perfeccionista, a verdade que sí. Escoita, pero a verdade que hai algún que... Aquí tiñas un pouco de parca. Mira, ves? Son... Mira, este está perfecto. Mira, este palo para diante, de vale. Primeiro. Vamos quitando... Eso, vamos quitándolle... Que se vexa. Ai, ai, ai. Bueno, só os recheos, a verdade que nos quitan de calquera. Eu saenme moito, fagos moito, porque a Irene encantanlle. E quítame de moitas ceas, eh? Axúdame. Eso é verdade, sí ou non? Sabe o que estaba dicindo eu? Que unha universidade metíalle duro os ovos recheos. De verdade, eh? Claro. E tamén a boloñesa, estas cousas. Sí, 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 sí. Pois eu igual, ás veces digo, chico, non teño nada preparado, organizado. Que ceamos? Pirranlle, eu, bueno, coa tú, non? Algo máis sinxeliño, así rápido para sair do paso. Uns oviños recheos e ala, a correr. Bueno, a correr... Como vou facer eu agora? A correr veña, a correr ti, vamos. A correr marcho, pois moi ben, eh? Probarei un. Porque escoita, eu non me lembro de comer ovos de pata. Sempre chegar do un, vale? Veña, veña, genial, veña, chef, que me, veña, que me posme tolo, eh? Mira que desfeita. Por favor, mirade que desfeita. Andade con un pouco máis de tino vos, por favor, porque mirade, mirade. Mirade, non pasa nada, eh? Porque isto vai boca abaixo, non se vai ver. Pero vos credes que isto é normal. Todo isto que nos fixo aí... Porque, mira, algún saliu veu. Escoitade, igual non é culpa solo de Isa, eh? Os ovos, según a frescura e tal, pois, como as patas poñen un cada día, bueno, pois igual un ten 4 días ou ten unha semana e tal, a frescura non é moi boa amiga, non fai boas migas ca este tipo de coccións. Despois a pel parece que se quede quedar máis aí, non? Igual un par de minutos máis de cocción nalgún, pois podería ser. Pero nos ahora, que temos máis ou menos esta aquí, vamos limpar este ben, vamos a ir acabando xa a receita, de acordo? Vamos a poñer por aquí e o que vou facer é meter esta xema toda aquí. Mirade, fácil, moi fácil. Poñemos isto xa por aquí. Porque ahora, directamente, vou coller aquí esta culleriña que teño, vale, e vou meter un par de culleradas desta bechamel. Buah. Empezo ca universidade, empezo cos aniversarios, escoitade, que empachamento cullín eu nese aniversario que vos dicía antes, en esa fin de festa do Percebe, eh? Na casa, os pais de Roxo, miraban pa mí e dicíame, pero ti tan delgadiño, con ese corpiño medio fiuncho, eh? E de verdad que comiches 13 ovos, así comín, co seu recheo, eh? Olliño, mirade isto, vamos machacando, facendo perfectamente esa miscelánea, mirade que xema ten este ovo de pata, eh? Acordadvos que somos lo que comemos, non? Polo tanto, estas xemas teñen que ser auténtica divinidade, berza, lombrices, vermes, todo o que hai aí polo monte, entendes? Eso é o que ten que comer perfectamente tal. Mirade, credes que vale isto como recheo? Eu creo que sí, eh? Mirade que cor. Vamos a esmagar esa última xema que viamos por aí, integramos todo e ahora sí, eh? Ahora eu vexo xa aquí, vexo moito sabor, eh? Moito sabor de Dios. Vamos a puñer por aquí e vamos xa metelo, facelo cómodo pa nós. Pa nós. E vamos a quitar xa esta tixola de aquí. Perfecto. Vamos ali. E o que vamos facer agora era intentar, vale, primeiro limpar un pouco a zona, que é o normal, non? Que somos un pouco daquela maneira. E vou vos dicir como se ten que facer, pois, esta simple acción de montaxe, vale? Vamos a secar isto ben, vale? E mirad o que teño por aquí. Unha fonte, vale? Primeiro truquiño, unha fonte. Isto vamos a deixalo por aquí. Que vou facer? Vou mollalo. Mollo e escurro ben, apreto. Por qué? Porque así amoldase perfectamente a miña fonte. Neste caso, mirad que fonte chula teño, eh? Vamos a quitar este cacho de oviño que non queremos aquí, eh? Vale, e agora mirad isto, tal cual. Poñedelo aquí.
Vale, aí vai ir. Total, isto vai ao forno. De acordo? E, polo tanto, agora mirad o que vamos facer. Collemos unha culler e mira como se montan, eh? Decídeme se isto non é ben fácil. Collemos o ovo. Ben, collemos un pouco de recheo. Vale, intentamos meterlle aí camao, eso é, e meterlle ben, eh? Que o que queremos é, zampar. Colocamos así, tranquilamente. Aí o tedes, ves? Así. E agora o que facemos é poñelo aí. E que facemos máis? Mirade, collemos, para que vexades como vamos a hacer, e así todos, collemos unha cucharadinha de bechamel, eso é, así, e metemos ya aí. Pero así, a bote pronto, que isto vai pro forno, e máis cando se baixa polos lados, como os faldós. Isto é un pouco tuneal, ese, aí, perfecto. E que facemos despois? Moi fácil, collemos un pouquiño da mozzarella que tiñamos relada, e facemos ya así. Vale, montamos todos os ovos e imos pro forno. E vémonos nun intre. Vamos, que está chevo. Para esta receita, cocemos os ovos de pata. Mientras tanto, rustrimos a carne picada e salpimentámola. Picamos a cebola, engadímola cando a carne teña boa cor, botamos o viño e deixamos que evapore. Pelamos os ovos e cortamos o longo, separando as claras das xemas. Por outra banda, facemos o bechamel. Agora, mesturamos a carne, as xemas e parte do bechamel. Enchemos as claras co recheo, cubrimos cun pouco de bechamel e queixo relado. Gratinamos 10 minutos e a babar. E aquí estamos xa con nosa receita rematada e perfectamente diseñada. Ollade que collage fixen hoxe, eh? Escoitade, non só me está lembrando aquel empacho que coloquei no tan ben, que o que quería era dicir, bueno, se como estos cinco non vou morrer. Escoitade, isto é unha maravilla. Parece que é unha receta adolescente, pero ao final, ca carne, ca pata, eses truquiños, e incluso cos brotes de colinabo que lle puxemos para facelo máis bonito, temos unha receita moi boa, unha receita propia do Está Chevo. Así que, vémonos no próximo día, que eu creo que me vou comer estos cinco. ¡Aburiño!